En Madrid, pois se cadra o mellor agora, se salvamos o escollo este en no goberno de Madrid, pode haber máis receptividade, non? Un futuro próximo, porque dase a casualidade de que todas as organizacións políticas, sindicais, plataformas de apoio a un novo modelo enerxético, etc., todas están comprometidas en derrogar este Real Decreto. Todas, agás o Partido Popular. Creo que algo indica esta posición casi unánime, non? Nos creemos que é un decreto sobre autoconsumo que é para frear o autoconsumo. Impón barreiras que non se impoñen en ninguna legislación de ningún país que tivese regulado recentemente o autoconsumo. Nin en Europa, nin a nivel mundial, onde, se repasamos as normativas, son ben diferentes. Son ben diferentes en canto ás barreiras que se establecen aquí en trámites administrativos. Este Real Decreto incumple as directivas europeas que din que hai que facer os trámites administrativos proporcionales ao nivel de producción de enerxía eléctrica. Quere dicir que un pequeno productor consumidor ten que ter uns trámites administrativos moito máis lixeiros que os que nos propoñen. Por tanto, é unha barreira á instalación de autoconsumo. Despois, ao tratado do imposto, chamado imposto ao solo ou imposto ao vento, que se xeraliza. Aquí se lle pon unha peaxe de respaldo, que se lle ponen nomes diferentes, cargos asociados ao sistema ou outros cargos asociados ao sistema, que teñen que pagar, ademais, estes peaxes que se cobran incluso a enerxía autoconsumida, teñen que pagar as ineficiencias de un sistema irracional e aberrante que, por outro lado, non se anuncia tampouco unha racionalización do mesmo. Simplemente que isto ten que sosterse per secula seculorum sin afrontar unha reforma que reduza, por exemplo, pois, os pagos que estamos facendo por capacidade ás térmicas ou os pagos que estamos facendo ás nucleares, etc. Non se pon. Este imposto ao sol é xeralizado e só se contemplan excepcións. Excepcións transitorias, ademais. Excepcións aos pequenos consumidores con menos de 10 kilovatios, instalacións de menos de 10 kilovatios, que non todas as vivendas unifamiliares o son, e ainda por riba, transitoriamente. En calquer momento podese derrogar a disposición transitoria e pasan a pagar, igual que os demais, este peaxe de respaldo injustificable. Injustificable. Despois, se comparamos ca regulacións de outros países europeos ou dos Estados Unidos de Norteamérica, o tratamento dos excedentes, a enerxía producida por un consumidor doméstico, se non quere constituirse en empresa vertida á rede, será gratis. Vamos a Portugal, vamos a Alemania, vamos a calquer outro país, e eses excedentes, por lo menos, teñen algún tipo de valoración. E aquí volvese a incumplir a legislación europea, como en todo o Real Decreto. Quer dicir, que non se valoran os efectos positivos que teñen este tipo de producións en ningún caso. Non se valora a descarga das redes de transporte, non se valora ou a rebaixa incluso do precio que producen a verter enerxía á rede, enerxía renovables á rede. Isto abarata o recibo da luz das persoas. Non hai ningún tipo de valoración negativa. Todas as 44 páxinas do Real Decreto o que trasluce é unha visión negativa dos autoconsumidores. En principio son sospeitosos e lle vamos a poñer moitas barreras para que demostren a súa inocencia. En principio son sospeitosos. En ningún caso se valora o efecto positivo que teñen estas instalacións, non? E despois tamén se establecen pagos fixos para as baterías que se poidan instalar para acumular a enerxía producida cando non hai consumo. Por tanto, outra barreira
barreira máis. Por tanto, nos decimos que vai contra do que debe ser o futuro deste país. Habería que fomentar isto. Habería que, en vez de seguir pagando un sistema aberrante e ineficiente, habería que tomar medidas de reforma do sistema eléctrico, porque aquí se calcula con lupa todos os costes que produce a conexión de un autoconsumidor no sistema, pero seguimos sin calcular os costes que nos produce como país pois unha central térmica. Esos, aí somos menos rigurosos. Nos impactos que produce esa central somos menos rigurosos. Agora ben, aquí con lupa. Con lupa e casi sempre sesgado cara ao prexuicio do autoconsumidor. Por lo tanto, barreiras nos trámites administrativos. ¿Dónde están os procedimentos simplificados? Hai peaxes de respaldo injustificados para nós, con excepcións e transitorias. Non se valoran os excedentes e imponse pagos fixos para os sistemas de almacenaxe. Por tanto, os datos indican, ademais, que hai, por culpa destas amenazas, e agora xa que non é amenaza, hai un parón dun sector que debería de estar, como está en moitos outros países, tendo unha emerxencia moi grande. Non hai estas dúas cousas. O futuro de Galicia para nós ten que ser xeralizar este sistema nun país cunha dispersión poboacional moi grande e, por outra banda, acometer as medidas necesarias para reformar un sistema enerxético feito a medida semellanza dun oligopolio, que ademais un oligopolio que vive do BOE. Para cando se lle vai meter a man os beneficios indecentes que teñen estas grandes empresas con tecnoloxías como a nuclear ou a gran hidroeléctrica? Para cando se lle vai meter man? Porque todos coñecemos, e non se pode negar, que estas tecnoloxías, por culpa do sistema de fixación de precios, neste país están tendo unhos beneficios indecentes aos que nunca se lle quere meter man. Por tanto, en definitiva, é unha petición de gobernar para a maioría e de deixar de ser reféns, como é o Partido Popular, do oligopolio das empresas eléctricas que siguen forrándose a conta de todos e que nos queren seguir mantendo reféns a todos nós das súas instalacións roubadas ao público mediante decisións de sucesivos gobernos que foron cómplices con estes intereses. Solicitamos, con este cambio de escenario político, apoio unánime dos grupos do Parlamento Galego. Moitas gracias, señor Sánchez.